O porto de Palmeira, onde se instalará unha carpa para a ocasión, volverá a ser o lugar escollido para a celebración desta festa gastronómica, que chega este ano a súa sexta edición. O encargado dos fogóns, nos que se preparará o cefalópodo, será un ano máis o reputado polbeiro Manuel Veloso. A organización prevé superar os 1000 kilos de polvo, unha cantidade consumida xa o ano pasado. Como todos estes anos, pois temos un maestro cocendo pulpo, que é o señor Veloso, que aparte do pulpo, pois tamén podremos degustar empanada, podemos degustar tamén churrasco, misilóns, bueno, e outras larpeiradas que nos trae o señor Veloso todos os anos. Bueno, esta é unha festa que pouco a pouco foi crecendo. O primeiro ano tivemos unha carpa de 250 metros cuadrados, e ahora mismo pois están montando unha carpa de 1400 metros cuadrados, pois na que se está repartindo aproximadamente unha tonelada de pulpo cada ano. Dende o concello animan a participar nesta cita gastronómica. Quería animar a toda a veciñanza a participar en unha festa pois que creo que se está consolidando en Palmeira, e outra oferta máis pois va gastronómica neste caso que ofrecemos pois dende o concello de Ribeira. Como ben decía Emilio, eu teño que agradecer pois o labor que ven facendo el todos estes anos como concelleiro da parroquia, e ademais pois esa colaboración activa da hostelería de Palmeira. A par da degustación tamén se deseñou un amplo abano de actividades complementarias, con varias actuacións musicais e diversas exhibicións. O pregón da festa este ano correrá a cargo da prestixiosa oncóloga palmeirá Manuela Gago Domínguez. Será o sábado ás 8 da tarde.